podería ser un récord de ascensos consecutivos, unha barbaridade. Se fai o ascenso de terceira a segunda vez esta temporada, facemos aquí un programa especial. Especial, sí, hai que facelo. Especial. O Compostela, que gañou por 1-5 o Céltiga. E falta lle facía, despois dos últimos tropezos. O Compos, que é o equipo máis goleador da categoría, leva 43 goles marcados. Iso que non acaba de ser todo efectivo que debería para as ocasións que xenera. Co cal xa nos facemos unha idea das ocasións que xenera o Compos. Empatou o Céltiga co tanto de Aram e aí apareceu neste 1-2 cun pouco de sorte Alex Ares, pero despois virían os goles de Brais, outra vez de Alex Ares e de Rubén Martínez. Eu creo que vai haber unha loita moi bonita. Está preciosa a terceira na Liga. Xa decía antes Brais cales son os seus candidatos e eu creo que vai a quedar unha parte final de temporada ben bonita porque aquí van a tropezar todos os equipos. Xa estamos vendo ese Compos, aí está o tiro da Itami, rexeite, Rubén Martínez facendo o definitivo 1-5.